Esa obra tivo un presuposto de 100.000 euros cun prazo de execución dun ano, dun mes, perdón. Inscríbese no programa URBE da Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio. Trátanse de proxectos de humanización, de urbanización de entornos que incidan notoriamente na calidade de vida dos cidadáns. Son obras que, aínda que poda parecer que teñen un orzamento non moi amplo, como poideron comprobar, pois incide sustancialmente na ordenación deste gran entorno de equipamentos cos que conta Redondela, que precisamente a proximidade dos mesmos permite que polos diferentes membros da familia podan utilizarse simultaneamente. Daquela será sen dúbida das zonas máis que concentren máis poboación de uso de lecer, deportivo, docente, sanitario de toda a Redondela. Entón, dende a Consellería, pois pensamos que son obras que están de algún xeito transformando as pequenas vilas en canto que o nivel de calidade de vida. Que tal o resultado, polo que veo? Pois o obxectivo da Consellería é que os alcaldes, que son os representantes desa cidadanía, queden contentos. O alcalde vén de explicar que precisamente acadouse o obxectivo que se plantexara inicialmente, que se permita unha boa accesibilidade con supresión de barreiras, que se acade un alumeado público eficiente, xa con mecanismo LED, por suposto, e que ese plataforma de formigón gravado do entorno do polideportivo sirva para percorrelo, para que os rapaces podan estar en termos de seguridade e de gozar do mesmo. No, ahora la siguiente fase que se va a hacer es en la parte, si ves el pabellón de frente, la parte más cercana a la depuradora, a la zona de la depuradora, allí ya, de acuerdo con la comisión que está, bueno, estudiando el destino de los fondos europeos, los DUSI, ahí pues ya se va a iniciar la contratación del proyecto y posterior obra de las pistas de skate más la pista de baloncesto. Esa es la parte que se va a desarrollar de esta zona. Y por este lado, bueno, está en estudio, eso aún no está para allá, el tema del acondicionamiento del aparcamiento. Pero en principio nos vamos a iniciar lo que es la actuación en la zona más cercana a la depuradora. Isto vai polos fondos europeos DUSI, bueno, que estamos, sabedes que a Concello de Redondela se lle concederon 6.250.000 euros, dos cales 5 millóns son subvención e o resto ten que ser aportación municipal. E bueno, dentro de todos esos proxectos que se están a valorar, xa digo, hai unha comisión municipal en donde estamos representados todos os grupos políticos. Bueno, pois a idea é que haxa un consenso de cales son as actuacións a propoñer e a levar a cabo, e esta, concretamente, bueno, pois, xa se vai a poder empezar a iniciar con o proxecto definitivo e despois a posterior licitación da obra. Pero son fondos distintos.